neste acto que pretende ser o cumprimento dun compromiso adquirido fai 7 anos de agradecemento aos veciños de Soano de Caurel que contribuíron á construción e aos terreos desta estación científica. Acompáñenme na mesa presidencial para este acto a alcaldesa de Folgoso de Caurel, é que non teño aquí os nomes. María Dolores Castro Ochoa. Perdón, porque teño aquí os nombres un pouco desperdigados. Teño tamén con nos a xefa de servicio e coordinadora da área cultural da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria na súa delegación da Xunta de Galicia en Lugo, dona María José Gómez. O director da estación científica, don Antonio Rigueiro, o profesor don Antonio Rigueiro, e o conferenciante don José Manuel Blanco López, que nos disertará sobre a historia de Soane do Caurel. E vai a ser ele quen teña a palabra en primeiro lugar. O sea que, por favor, José Manuel, cando queiras. Excelentísimo e magnífico reitor da Universidade de Santiago, señor director da Escola da Estación Científica do Caurel, señora alcaldesa, autoridades, queridos veciños e amigos. Eu non son historiador, xa ven no antecedente, pero vou intentar contar unha historia verosímil, certa, basada en datos documentais, arqueolóxicos, historiográficos, ao fin e ao cabo, sobre a vila de Soane do Caurel. Un pouco é para aproveitar a presencia de autoridades que coñezan a importancia, a nosa importancia é máxima, pero creo que para vostedes sexa unha importancia objetiva do que é a vila de Soane de Caurel. Agradezo a invitación do profesor e amigo Antonio Rigueiro e, sen máis, vou iniciar a miña exposición. Bueno, vou empezar facendo unha cronoloxía histórica dos primeiros tempos aos tempos recentes do que é Soane. Voume centrar en Soane no que é o seu contexto histórico. Todos coñecemos que en época prehistórica a poboación nesta serra do Caurel pois ocupaba covas, hai máis de 9.000 anos existen datos da presencia de poboadores nesta zona, hai 4.000, 4.500 anos datos de mámoas, presencia de mámoas, de enterramentos colectivos, e retrotraéndonos xa a épocas moi recentes, na época da idade do bronce, da idade do ferro, hai datos arqueolóxicos da presencia nestas terras dunha ocupación humana moi importante. Galicia foi un reducto de ocupación na época prehistórica importante e o Caurel dentro dese contexto aínda se cabe máis importante. Os castros foron o elemento que fixou a poboación a un territorio que gestionou enredor deses castros. A secuencia lógica de ocupación do territorio temporal e espacial en Caurel parte dun castro en altura que dá un castro a media ou baixa altitude e posteriormente a unha aldea ou un poboamento, un pobo. Caurel, chegados á época romana, debeu estar as tropas romanas na súa ocupación do noroeste ibérico, nas súas campañas, sobre todo das conquistas augustias, das guerras cántabro-astúricas, tuveron presencia en Caurel no ano 29 a.C. Quédanos como documento arqueolóxico fundamental, que se a proyección me axuda, seguramente vostedes o recoñecerán, dunha tésara de hospitalidade datada no ano 28 despois de Cristo e dunha águia imperial. A águia era o que no estandarte as legións romanas levaban como a súa imaxe e tiña unha importancia capital para esas lexións onde se conta que se perdía unha lexión o seu estandarte, a súa águia romana, o lexionario responsable perdía a vida. Aquí en Caurel, no Monte Cido, atopáronse unha tésara de hospitalidade do Imperio Romano do ano 28 e unha águia dun estandarte dunha lexión romana. É dicir, a presencia
neste territorio cercano, o Cido está a 500 metros, a 1 kilómetro en línea recta, está documentada arqueolóxicamente. Despois, documentos escritos do Imperio Romano acreditan a presencia nestas terras de Caurelle dun prefecto que gobernaba e administraba as minas de ouro da Toca, de Torubio, de Millares, as minas que proporcionaron ao Imperio Romano o 4% do ouro que o Imperio Romano necesitou nos séculos I e II, partiu de Caurel. Todos estes datos que lles proporciono, por suposto, non son meus, son basados en distintas fontes documental que, para non aburrir, non vou citar expresamente, pero pódeme creer que son datos verificados por expertos na materia. Entón, chegamos ao momento, séculos I, II, donde arqueológica e documentalmente está acreditada a presencia do Imperio Romano para o aproveitamento das minas de ouro en Caurel. Nese momento surge e créase a vila de Seoane do Caurel. A vila que hoxe estamos aquí honrando, que ao final é o último fin deste acto, data de hai máis de 2000 anos, do Imperio Romano. E por que se fundou en Seoane naquele momento unha vila? Primeiro, para a gestión e administración do territorio, é dicir, o prefecto, a súa cohorte, os cargos legionarios necesitaban un lugar físico onde emplazar a súa villa, a súa villae, a súa domus, as súas casas, a súa infraestructura de administración do territorio, e crearon esa vila aquí en Seoane. A posición de Seoane é unha expresión estratégica, se ven, está no curso do río Lor, dirección Quiroga, dirección Pedrafita, as vías de salida do Ouro en dirección a vía Antonina do Sur e a vía antigua hacia o Bierzo. Está nunha zona que ademais gestiona o territorio hacia Samos e o territorio hacia León, hacia Visuña e hacia o Incio, e a súa posición topográfica a media altitud permite que as rigurosidades climáticas do inverno non sean tan duras como noutras posicións máis elevadas, a súa orientación sur. Entonces, necesidade de crear unha vila, posición estratégica para administrar esa vila, é unha cousa moi importante. A evolución lógica que contaba antes dos castros que deron lugar aos poblamentos de Caurel non se cumple en Seoane. É dicir, o castro de Paderne deu lugar á vila de Paderne, ao pueblo de Paderne, nuns centos de metros. Miraz, Meiraos, todos os pueblos de Caurel dependen dun castro cunha contigüidade moi próxima, unha cercanía moi próxima, pero Seoane non responde a esa tipoloxía. Está o castro de Brío, está o castro da Devesa do Reino Camping, está o castro de San Estevo. Pero dentro dese triángulo surge a vila de Seoane non vinculada a ningún deles. Entonces, outro dato máis que nos atestigua a creación nese momento da vila de Seoane. Hai 2000 anos, na plena potencia de explotación das minas auríferas polo imperio nesta época. Temos eso documentado e acreditado e non volvemos ter outro dato sobre a evolución de Seoane hasta o século X. Pasan 800 anos donde as referencias son moi livianas, moi sutiles, pero permítenos argumentar un fío nese momento. Citan no mosteiro de Samos a presencia dun mosteiro de San Juan ao borde do río Lor que dependía del, e San Fructuoso, o monxe do Bierzo, fundou un mosteiro en Visuña, en Visonia, e citan que pudo fundar outro en San Juan de Seoane de Caurel, en San Juan de Caurel. Como conocen, San Fructuoso utilizaba antiguas vilaes romanas, antiguas zonas habitadas con potencia económica que quería manter os seus intereses, e aparte a explotación do ferro sostiña as súas comunidades. As comunidades fructosianas do século VII, tiñan na explotación do ferro, nas ferrerías, por iso é o patrón dos enxeñeiros de Icaí, San Fructuoso, un elemento fundamental, e aquí púdose dar. Alta Idade Media, século X. No século X hai un documento donde, sin citar nombres concretos, un membro importante da aristocracia berciana cede o mosteiro de Samos a vila de San Juan de Caurel al pie del Lor. É dicir, que no século X, 983, aquí en Seoane había un mosteiro que dependía do aristócrata do berciano e que pasou a depender do mosteiro de Samos. Seguimos, se me siguen, fundación en época romana, presencia dun mosteiro na alta idade media, e no século X, dependencia de Samos. Séculos X-XI, século XII, a Orden Militar de Santiago. O Castelo do Carbedo
Xa teño apoio fotográfico. Miren. Estas son as dúas pezas arqueolóxicas encontradas no Monte Cido, cerca de Seoane. A Tésara da Hospitalidade, un bronce de dúas comunidades que firman un pacto, e a águia, estandarte das lexións romanas. Son fondos importantísimos do Museo Provincial de Lugo. Esa é a posición de Seoane, onde se quere explicar a súa orixe no Val do Río Olor, o Val de Meiraos, a súa posición cercana ás minas de explotación, pero non estando na contigüidade delas. Chegamos ata a época medieval, século XII, Castelo do Carbedo. O Castelo do Carbedo foi cedido por un noble castelán á Orde Militar de Santiago. A primeira posesión dos santiaguistas en Galicia, fortaleza, foi o Castelo do Carbedo. Gestionaba todas as vilas do contorno, que naquela época as vilas, o concepto era distinto do actual e do romano, era poboamentos, pero xa se cita Seoane como vinculado ao Castelo do Carbedo, é dicir, pasou dun dominio monástico de Samos a un dominio militar da Orde de Santiago que tiña a súa sede aquí, século XII. Chegamos ao século XV, outro fito fundamental na historia da vila de Seoane de Caurel. Se partimos da súa fundación en época romana, outro fito, segundo fito fundamental da historia de Seoane é, neste momento, a creación da Casa Jurisdiccional do Caurel, polos reis católicos no século XV. Miren, en 1480 os reis católicos dicen que todas as vilas e cidades da corte donde se viñan ayuntando los vecinos deben edificar unha casa jurisdiccional de ayuntamiento. En base a esa orden, en base ás circunstancias históricas, fundouse esta casa jurisdiccional en Seoane. Naquel momento, en 1486, cando os reis católicos van de viaxe a Santiago para pacificar o reino e dar devoción ao santo, aumentar o valor desta ruta, a súa trastienda, o seu valor secundario era o dominio destas terras galegas. Na historiografía fálase de doma e castración, non tanto de castración, sino como doma, pero, en fin, viñan a meter dentro da súa coroa estes territorios que moitas veces estaban dominados por condes que permitían un vasallaje que non correspondía á súa idea de reino. Entonces, en base a esa Real Orden de 1470, en base a documentos previos de 1442, onde se dice que en Seoane existe un escribano, notario público con 2 alcaldes, é dicir, temos datos da presencia das necesidades que requería a creación dunha vila, a orden do rei, a viaxe dos reis e, sobre todo, unha cédula que consta donde se queixan os veciños de Seoane, el concejo de los vecinos de Seoane, queixanse de que o conde de Lemos quería subyugar a súa voluntad como vasallos que non lle correspondía. Eso foi recollido polos reis católicos e non tanto para defender os veciños, sino como para reafirmar o seu poder, mandaron edificar esta casa jurisdiccional. Existe un escudo en arenisca de Felipe II que reafirma na línea de sucesión 2 veces posterior a importancia que para a coroa tuvo esta vila de Seoane de Caurel. Posteriormente, nos séculos XVI, XVII, existe moita documentación. Esta é unha imaxe do arquivo da Real Audiencia de Galicia, donde xa se fala de escribano en la viña de Seoane de Caurel, este é de 1580. Existe xa moita documentación que acredita, que vincula. Esta era a antigua jurisdicción do Caurel. Este é todo o territorio, é un mapa de Domingo Fontán da jurisdicción de Caurel, e si ven, esta é Seoane, capital de toda esta jurisdicción. Estas excisións na línea vermella e na línea azul producíronse a posteriori, na época xa constitucional da época contemporánea. Isto hacia Pedrafita, parroquias de Pacios e de Lousada, e isto hacia Quiroga, excisión das parroquias de Pacios, Outeiro e Asear. Sen embargo, antes de chegar a ese punto, o catastro da Marqués da Ensenada non reconoce xa en 1750 a Seoane como vila, fala de feligresía. É dicir, nestes 250 anos que pasaron entre o privilegio dos reis católicos dunha vila a Seoane ata o final do antigo réxime,
perdeuse, sin saber por qué, esa condición oficial de vila, que o seu reconocimiento informal sí que seguiu manténdose nos documentos hasta a época reciente. Domingo Bañuelos, o intendente de Galicia en 1785, non a cita como as 9 vilas da provincia de Lugo. En fin, aí hai un dato que se me escapa, pero que nese período, despois dos reis católicos de 200 anos a posteriori, o privilegio de vila como reconocimiento formal, asignación de cargos, de actuacións, non consta. E chegamos á época xa contemporánea. 1870, a Gaceta de Madrid publica multitude de anuncios do Ayuntamiento Constitucional de Caurel, provincia de Lugo, Casa Consistorial de Seoane do Caurel, que era a casa jurisdiccional que fundaron os reis católicos. Quería argumentar a miña exposición nun aforismo de Cicerón, basándome nesa historia romana de Seoane, que di que a vida dos mortos perdura na memoria dos vivos. A vida dos mortos é o que vimos hasta agora. A partir de agora vamos falar da memoria dos vivos, dos que estamos aquí e dos que non estamos aquí, pero que conocemos en persoa. Chegamos ao momento onde Seoane era a capital do Concello Constitucional de Caurel, desenvolveuse, pero chegou un momento, pois digamos que tamén trascendental. Foi o roubo do Concello polo pobo de Folgoso do Caurel. O documento existe moito, e foi un roubo en 1920, na primeira dictadura de Primo de Rivera, levouse o Concello para Folgoso. E en 1930, previo á Segunda República, tróxese con carros, estamos falando da memoria dos vivos e de documentos de actas existentes en arquivos públicos. Con carros volveron traer o Concello, a Casa Consistorial, a Seoane. En 1936 volveu pasar o mismo, e dende entón Seoane deixou de ser a capitalidade do Concello de Caurel. Sempre existiu unha jurisdicción de Caurel, un Concello de Caurel, e hoxe existe un Concello de Folgoso do Caurel. Sin acritud, son datos históricos, objetivos, evidentes, pero a historia non hai que ocultala, hai que acreditala. E eses son os datos acreditados. Caurel foi sempre un territorio histórico, un territorio importante no contexto peninsular, no contexto galego, e Seoane sempre tuvo unha relevancia dentro dese ámbito caurelao. Temos persoeiros ilustres, como Xiono Boneira, como María Mariño, que estuvo en Parada. A Real Academia honrou no Día de Letras Galegas a 2 persoas da parroquia de Seoane, que viviron na parroquia de Seoane. Hai unha tradición intelectual, histórica, de consenso na vila, de acollemento, e iso perdura entre todos os que estamos aquí, porque Seoane non é unha localidade de rivalidade, é unha localidade de acollida, e mostra deso foi todas as iniciativas, as comisións que históricamente se fundaron polos veciños para conseguir logros históricos. O centro de saúde, o colexio, a luz, o teléfono, sempre se trouxeron o cuartel da Guardia Civil por comisións de veciños que se xuntaron para traer o progreso a Seoane. Nos anos 80, quería terminar con unha imaxe dun veciño. En Seoane, o ambiente cultural non tiña nada que envexar a movida madrileña de Madrid. Pensen nunha foto normal, familiar, dunha persona tocando a flauta traveseira debaixo dunha imaxe do Guernica, en Seoane. Moita historia, moitos datos, memoria da xente de Seoane. Isto é unha foto familiar, é dicir, si moi importante sería encontrar o privilexio onde os reis católicos fundaron a Casa Jurisdiccional, tan importante sería encontrar nos anos 80 un lugar no contexto galego deste nivel poblacional onde se dera lugar esta fotografía. Nada máis, agradecerlles a atención e reconocer, quixenlles mostrar unha historia verídica, polo menos verosímil, acreditada, da historia de Seoane, que se funda cos reis católicos, que
que se funda co Imperio Romano, que cos reis católicos ten o privilegio de vila e que sigue mantendo esa categoría hasta tempos recentes, pero no subconsciente e na esencia dos sebanienses sigue existindo. Moitas gracias. Pero moi interesante sobre a historia de Seoane do Courel. A continuación vai a ter a palabra o director da Estación Científica do Courel, don Antonio Rigueiro Rodríguez. Por favor. Señores vicerreitores e vicerreitora, señores membros do Consello Científico da Estación Científica do Courel e prezados veciños de Seoane do Courel. O que vou contar, pois seguramente para moitos de vostedes pois é coñecido. É historia recente. Pero seguramente algúns ou algunhas, pois para algúns ou algunhas, pois conte algunha novidade. A Estación Científica do Courel comezou a xestarse a comezos deste século, no ano 2001. Construíuse entre 2008 e 2009, inaugurouse no ano 2010, e eu, o primeiro director foi o profesor Javier Guitián, colega do Departamento de Botánica da Universidade de Santiago de Compostela, que foi un gran impulsor da creación deste centro e que estaba convidado, lóxicamente, a asistir a este acto, pero as obrigas que tiña xa contraídas pois lle impiden estar hoxe con nós. Eu son o segundo director desta Estación Científica do Courel e desde que fui nomeado, a verdade é que tiña pensado que era un deber da Universidade de Santiago de Compostela pois celebrar este acto ou un acto como este, de agradecemento aos veciños pola súa xenerosidade. E por iso, eu tamén quero agradecer ao señor reitor e aos vicerreitores do campus de Lugo que, cando lles propuxen a idea de celebrar este acto, pois foron moi receptivos, entenderon que era un deber de xustiza e de gratitude e dixéronme que seguira adiante coa organización do mesmo. No ano 2001 realizaron unha visita a estas terras do Courel o que era reitor da Universidade de Santiago entonces, o profesor Darío Villanueva Prieto, e o vicerreitor de investigación, o profesor Ramón Leis, en compañía de dous alcaldes da zona, o alcalde de Folgoso do Courel, que daquela era José López Fontal, e o alcalde de Quiroga, que era e sigue sendo Julio Álvarez. Eu supoño que influídos e convencidos polo profesor Guitián, que levaba traballando xa na Serra do Courel desde os anos 70, e fixo a súa tese de doutoramento sobre flora e vegetación deste territorio, pois chegaron á conclusión de que era unha boa idea crear un centro singular da Universidade de Santiago aquí no Courel. Inicialmente pensábase nun centro dedicado aos estudios da flora e da fauna, e por iso se pensaba chamarlle Estación Biolóxica do Courel. A idea foi ben recibida pola dirección da universidade e había que solucionar dúas papeletas importantes, que era onde ubicala, se existían ou como conseguir os terreos e como financiar a construción do edificio singular da Estación Científica do Courel. Inicialmente pensouse en ubicala en Moreda,
E non era mala idea, pensando que iba a ser unha estación biolóxica dirixida ao estudio da flora e da fauna, situala a carón dun espacio tan emblemático como é a Devesa da Rogueira. Pero desistiron desa idea porque non era doado atopar terreos, os terreos necesarios nesa zona. E logo, pois, xurdiu unha certa rivalidade, non? Que é lóxica entre concellos, non? Entre o Concello de Quiroga e o Concello de Folgoso de Courel. Porque, enseguida, Julio Álvarez, o alcalde do Courel, que daquela era ademais o presidente da Asociación Río Lor, que o alcalde de Quiroga, perdón, Julio Álvarez, que daquela, ademais, presidía a Asociación Río Lor, que xestionaba os fondos líder, enseguida puxo riba da mesa o terreo e o financiamento. O terreo na Seara, Concello de Quiroga. Que nos roubaron. Que, como acaba de decir José Manuel, pois foi usurpado, non? A Folgoso. E o financiamento, pois a través dos fondos Líder Plus, que estaban a punto de aprobarse e que xestionaría a Asociación Río Lor. Pero aí foi onde Seoane demostrou a súa valentía e decidiu xugar a ganador. E entonces, se Quiroga ten os seus terreos, pois nós tamén imos ter os nosos terreos que ofertar a Universidade de Santiago para instalar a Estación Científica do Courel. E así foi como reunidos os veciños, moita da información que hoxe estou trasladando, pois me refrescou precisamente José Manuel Blanco. Os veciños reunidos nunha asamblea, pois decidiron que a estación tiña que vir para Seoane do Courel, que ademais era a ubicación preferida tamén polo impulsor, o profesor Guitián Rivera. E así foi como acordaron facer unha coestación de fondos entre os veciños para recaudar fondos entre os veciños para poder mercar os terreos donde se iba a ubicar a estación. Parece ser que a cota era de 10.000 pesetas, daquela se falaba en pesetas, para as familias que solamente eran unha persoa, 20.000 pesetas para as familias que estaban compostas por máis dunha persoa, e 75.000 pesetas para os negocios de hostalaría, pensións, etc., comercios, supermercados, etc. E así xuntaron os 2 millóns de pesetas que eran necesarios para mercar as dúas fincas que compoñen o solar, a finca na que hoxe está situada a Estación Científica do Courel. E ao pouco tempo se colocou un panel, un cartel, que dicía terreos para a ubicación, para a instalación da Estación Científica do Courel, para que non quedara xa ninguna dúbida, non, de que a estación se iba a instalar aquí. Realmente non era unha sola finca, eran 2 fincas, pero unidas, e, polo tanto, configuraban o coxeo solar da estación. Eso sucedía no ano 2001. Logo, houve unha serie de vicisitudes, o Concello de Quiroga retirouse, ao ver xa ese plantexamento e esa decisión de Seoane, pois xa deixou de puxar, poderíamos decir, e tamén, claro, ao deixar de puxar o Concello de Quiroga, pois eses fondos do Líder Plus pois quedaron no aire, non? Entonces, o primeiro paso estaba superado, é dicir, existían os terreos, pero había que buscar o financiamento, non? E entón, pois houve varias vicisitudes, a xunta daquela pois era tamén, inclinábase máis, non, pola instalación no Concello de Quiroga e por aproveitar os fondos Líder Plus. Entonces, unha vez que viu que a instalación iba a ser, ou que a ubicación iba a ser en Seoane do Courel, pois a xunta pois xa non apoiou con tanta decisión
o proxecto, pero, bueno, o alcalde seguiu teimando, seguiu loitando, e chegou a conseguir en Madrid, no Goberno Central, na Consellería de Educación, fondos importantes para a construción do edificio. Eses fondos, logo, por razóns de tipo administrativo, tiveron que ser transferidos á Consellería de Innovación e Industria da Xunta de Galicia, que foi a que finalmente, con colaboración da Consellería de Medio Ambiente e tamén da Universidade de Santiago de Compostela, pois foron os que financiaron a construción da estación. Os arquitectos, bueno, o que actuou como recaudador dos fondos aquí en Seoane, foi o que daquele era o pedáneo, xa falecido, que en paz descanse, don Manuel Rodríguez Páez. E os arquitectos que deseñaron o edificio foron Fermín Vescansa e Martín Guitián. E deseñaron realmente un edificio moi integrado na zona, elaborado con materiais da zona, pedra pizarra, ferro xinosa, roxiza, de canteiras da comarca, e utilizando moito a madeira de castiñeiro, sobre todo, bueno, no interior e no exterior. De feito, no exterior, pois o ano pasado, pois se lle deu un repaso con fondos do Campus Terra no marco dun proxecto, dun traballo de investigación para estudiar os resultados de distintos tratamentos para madeiras que están expostas ao exterior. E, como decíamos, no ano 2008 pois iniciáronse as obras, conseguírase o financiamento e iniciáronse as obras. Houve varios convenios de colaboración entre a Universidade de Santiago de Compostela e a Consellería de Industria, entre a Universidade de Santiago de Compostela e a Consellería de Medio Ambiente, entre a Universidade de Santiago de Compostela e o Ministerio de Educación, varios convenios relacionados co financiamento. Pero no ano 2008 puideronse comenzar as obras do edificio no que estamos, e sobre os terreos que foran mercados polos veciños de Seoane de Courel e cedidos á Universidade de Santiago de Compostela con esa finalidade. Eu non me quero estender máis, simplemente quero ter palabras de agradecemento, ademais de para os veciños, lóxicamente, para Rocío, a veciña do Courel, que traballa aquí a cotío diariamente, e que ademais, pois hoxe, é encargada de elaborar o viño, a comida do viño galego que teremos despois ao remate. Termino cunhas palabras que non son miñas, sino que son do reitor da Universidade de Santiago de Compostela, Senén Barro Ameneiro, que foi o que lle correspondeu inaugurar o edificio, pois xa cando estaba en funcións, ao final do seu mandato. E decía o profesor Barro, en maio de 2002, no acto de inauguración do edificio, que o apoio dos veciños foi algo impagable e obrigábanos a crer neste proxecto como en ningún outro, porque iso demostrou que a xente de Seoane do Courel cree na universidade, na formación superior, na ciencia e na investigación. Moitas gracias. Bueno, bos días a todos e co permiso das autoridades aquí presentes, primeiro vou a saudar aos veciños, porque sodes vos os protagonistas desta celebración, para darvos as gracias, porque sin vos hoxe non estaríamos aquí, nin neste precioso edificio, nin posiblemente en Seoane. Autoridades, bos días.
En segundo lugar, quero desculpar ao delegado territorial da Xunta de Galicia, don José Manuel Balseiro, que lle houbera gustado moito estar hoxe aquí, pero por problemas de xenda non temos o don da ubicuidade, entón non se pode estar en dous sitios a vez. E encargoume a min a labor de vir hoxe a Seoane do Caurel. En primeiro lugar, cando me dixo que tiña que vir aquí, pois o primeiro que pensei foi nunha gran amiga que teño aquí e fixen de adolescente, cando todos os nenos que nacemos e vivimos aínda no rural, pois con 13 anos, como ben sabedes, temos que coller a maleta e marchar para Lugo se queremos chegar aquí. Entonces, o primeiro que me acordei foi desta gran amiga que aínda teño, a pesar de que cada unha pois colleu o seu camiño e que nos vemos poucas veces, pero que conservamos esa amizade, que é Yolanda, que moitos de vós coñeceredes, non sei se está por aí a súa mai, encantada, que coñecémonos pois no femenino fai alo 20 anos, e despois seguimos coincidindo en Santiago, porque ambas as dúas estivemos nesta casa, que é a Universidade de Santiago, eu primeiro ela en Dereito, e eu en Filoloxía, despois no campus de Lugo, en Humanidades, facendo doutorado, e agora, pois, nesta casa, que é a Xunta de Galicia, que é a quen represento hoxe. Por iso, para min, é moi importante este acto, porque, a parte do valor que ten que nunha aldea como a Seoane do Caurel estea este edificio, para os que... Unha vila, vila. Vamos darlle un nome, que aquí José Manuel reivindicou ben, e xustificou históricamente. Pois, para min é moi importante o significado que ten este edificio que estea aquí, no rural, porque é traer o coñecemento, a investigación, o avance ao lugar onde moitos salimos, entre eles eu. Entonces, para min é especialmente emotivo este acto. E por iso sei recoñecer a importancia que ten o que fixeron todos os veciños do Caurel, seguro que os que estades aquí a moitos que, por desgracia, xa non están, pero que tedes na vosa memoria, evidentemente. Bueno, pois, para a Xunta de Galicia é unha prioridade poñer en valor o noso patrimonio natural, e non hai mellor exemplo do noso patrimonio natural que é a Serra do Caurel, evidentemente. Poñer en valor o noso patrimonio natural, cultural e, en definitiva, o valor do noso rural. O Caurel é un dos mellores exemplos deste interés, porque aquí conflúen todos estes aspectos. Recentemente acabase de nomear o Caurel como espacio imán, un dos poucos que hai en Galicia xunto cos Ancares. Entonces, isto vai permitir que poida acceder e disfrutar pois dese orzamento que a Xunta de Galicia dispuxo para os espazos imán, para poñer en valor estes espazos naturais, que son 4 millóns de euros, que algo tocará para o Caurel, de soase de encargar, seguro, Lola. Bueno, pareceme moi importante poñer en valor esta zona. A posta en valor eso do patrimonio natural do Caurel, das súas fragas, destes campos. Eu cando viña cara aquí viñame fixando neses prados que todos recordamos de nenos, porque eu vivo no rural, pero nunha zona onde temos unha agricultura moito máis intensiva, entonces xa non hai eses valados como hai aquí, nin esas especies autóctonas que noutras zonas de Galicia perdemos, porque, bueno, porque a agricultura intensiva xa sabedes o que ten. Queremos prados grandes, erva doutra... bueno, especies invasoras, digamos, que dannos outra productividade. E iso tedelo aquí, por sorte, que podedes seguir disfrutando del. Estes son os valores que non pasan desapercibidos para todos aqueles que se achegan de todas as partes do territorio español e incluso estranxeiro a esta área. E creo que poñer en valor, resaltar
todos estes aspectos pois, é esencial. Dende a miña área, dende a área de cultura, non podo pasar sen recalcar a importancia e o incalculable valor que teñen uns bens declarados de interés cultural, como son, mencionou antes José Manuel, o Castelo de Carbedo e as aldeas de Froxán ou de Seceda, que están declaradas de interese cultural. E todo isto fai que o Caurel en sí sexa un destino por excelencia, un destino que xunto cos Ancares, o Cebreiro, o Courel, vertebran o turismo desta zona máis oriental da provincia. E xa en canto á estación científica do Caurel, xa vos dixen que para min é esencial, non? É un símbolo que me chega ao corazón. Teño que destacar que a Xunta de Galicia, como non pode ser de outra maneira, apoia toda a iniciativa relacionada coa investigación e o desarrollo como un motor de impulso cara a un futuro mellor. E hoxe estamos aquí nesta estación científica, un proxecto que naceu dos veciños no que a Xunta de Galicia evidentemente se implicou dende un primeiro momento, aínda que, como relatou o director do centro, houve os seus máis e os seus menos, acabouse facendo un forte investimento, que tanto desde as Consellerías de Infraestructuras e Medio Ambiente como desde a industria, captando eses fondos que viñeron do Ministerio a través do Ministerio de Educación. A labor que se está a facer dende este centro é importantísima, con traballos científicos no ámbito da bioloxía, da ecoloxía, do medio ambiente, do desenvolvemento rural sustentable. É un exemplo que deben seguir ou deberían de poñer en valor noutras zonas, que me parece moi importante. Ata aquí acheganse visitantes de todo o territorio, sobre todo para os cursos de verán, que teñen moita fama. De feito, hai anos, non sei, non sabería decir, estando nun congreso en Suecia, me atopei a un xenetista de Madrid que chegou aquí ao Caurel e quedou namorado porque o invitaran, evidentemente, uns compañeiros investigadores que estiveron aquí, que eu foi a primeira vez, case é vergonza de dicilo, que oín que había este centro aquí no Caurel. E que quedaron encantadísimos, enamorados da beleza do Caurel. Entón, como a él, moitos outros, eu creo que non hai mellor que o de boca a boca, non? Que se vai estendendo a idea de que esta é unha terra única e que merece ser visitada. E nada máis. Moitas grazas, reiterar esas grazas aos veciños e a vosa iniciativa, e nada, que sigades a traballar para todo. Moi ben, despois de todo o que dixeron, un pouco queda xa que añadir, agradecer a presenza das autoridades, como non a José Manuel, o que, fixo unha presentación moi interesante, deunos unha visión máis de por que existe Seoane, en certo modo o Caurel tamén. Quería decir que estamos tamén con un traballo aí co profesor Colmenero de Lugo, para poñer aquí, xa que falou José Manuel del, pois unha réplica da tésara e da águia que está no edificio de Lugo, ali. Entón, probablemente falaremos contigo, os teus vistos, os teus coñecementos. Temos que intentar tamén pasar por aquí o Camiño de Santiago, que creo que xa só é o que nos queda. Creo que ti vas a ser ideal para guiarnos en toda esa odisea e todos estes proxectos que vamos a levar adiante. Entón, sobre todo tamén moitas gracias ao señor director da estación, porque Regueiro é un home moi comprometido co Caurel, con esta estación. Eu sei que pasou momentos difíciles pola financiación e por o difícil que é conseguir todo. Por iso, hoxe, que este aquí unha representante da Xunta implica que ten que levar o recado e intentar conseguir máis financiación e conseguir que este centro sexa un centro de investigación de referencia en toda a comunidade e en todo o territorio español.
Entón, pois, María José colle boa nota porque a alcaldesa vai empezar a ser pesada con vos e a pedir axuda pois, para estes cursos e para estes centros de investigación que aquí se fan. Sería moi importante que fósemos un centro importante na investigación das castañas, dos cogumelos. E, bueno, por desgracia, están habendo unhas enfermedades por aí nos castiñeiros que sería importante que desde aquí pois, se financiaran estudios para poder atallar todas esas enfermedades que están aparecendo e podemos ser un centro de referencia en eso, por a ubicación e por o que temos aquí. E, bueno, como non, reiterar pois, as gracias aos veciños, neste caso de Seoane. Aí queda reflexada pois, a solidaridade que temos dende o Caurel, neste caso nos veciños de Seoane. Eu son de Moreda, e Moreda seguro que tamén souberan conseguido os terreos, pero eu estou encantada de que estei en Seoane, pois é un sitio, digamos, máis céntrico, onde están pois, todas as tendas, os restaurantes e demais. Estou encantada de que sea aquí, porque o importante é que este no Caurel. Iso é importante, que se acaben as rivalidades entre, que non as hai, o sea, os veciños ao final somos todos solidarios, sabemos que os primeiros que temos que estar aí somos uns para os outros, porque senón, cando dá chegado alguén aquí, pois xa é un pouco lonxe. Gracias a estas iniciativas e a outras moitas, que costa moito traer cousas ao Caurel, pero que son sempre que veñen e gracias aos veciños, a solidaridade que eles teñen e os loitadores que son. Aquí estáse acostumbrados a loitar por todo, entón pois ponse o máximo empeño para conseguir pois cousas como estas. E gracias a eso, pois hoxe o Caurel pois non é o gran descoñecido, estamos de moda, somos coñecidos creo que a nivel nacional e incluso mundial. Precisamente hoxe hai unha proba deportiva donde participa xente pois desde Baleares, Canarias ata Argentina. Entón, iso quere decir que somos coñecidos. E nada, que por a miña parte seguiremos loitando para que isto siga adiante e intentar, pois eso, toda a nosa colaboración e que todo isto pois siga adiante. Moitas gracias, señor reitor. Señor José Manuel Blanco pídeme a palabra. Quixera deixar constancia na última parte da miña intervención, cando falei da época contemporánea do traslado do Concello de Seoane a Folgoso, quizás utilizai un término que non é moi apropiado e non quixero que se interpretase mal, o de roubar. É dicir, os feitos históricos moitas veces son como son, as circunstancias a veces oblígannos a entender a realidade de outra forma, e moi malo sería para Seoane reivindicarse en contraposición con outra localidade. É dicir, nunca un pode medrar a costa do outro porque entonces sería malo para os dous. Bueno, quixera decir que a evolución histórica foi como foi, recoñecer a presencia de veciños de outras localidades aquí, e nada máis, retirar esa palabra, pero o feito foi como foi. Moitas grazas, señor José Manuel Blanco, alcaldesa de Folgoso, representante da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, profesor Rigueiro, director da Estación Científica. Quero saudar moi especialmente a todos os veciños de Seoane e de Folgoso do Caurel e tamén sinalar a presenza aquí dos tres vicerreitores do campus de Lugo, don Javier Bueno, vicerreitor de Coordinación do campus de Lugo, don Andrés Barreiro, vicerreitor de Desenvolvemento Científico e Tecnolóxico do campus, e dona Carme Silva Domínguez, vicerreitora de Servicios Universitarios no campus de Lugo. A todos vos, simplemente unhas moi breves palabras para reiterar o que dixen ao comezo da miña intervención, de que a Universidade de Santiago de Compostela cumpre hoxe con un compromiso e ten o prazer de celebrar este acto sinxelo pero sentido de agradecemento a todos veciños e veciñas de Seoane e do Caurel que tiveron a iniciativa de ceder os terreos para poder construir esta estación científica. Estación que, como nos recordaba o profesor Rigueiro, foi inaugurada fai agora 7 anos, aínda que el falou do 2002, pero realmente foi no 2010 cando foi inaugurada. Precisamente cando eu era vicerreitor co reitor Senén Barro, con fondo pesar non poidera eu asistir a este acto
polo que nunca, nin naquela ocasión, nin despois, tive a ocasión de achegarme aquí, e hoxe a primeira vez, e a verdad que me sinto especialmente emocionado. A estación convertiuse na terceira instalación deste tipo na Universidade de Santiago, que dispón, ademais, da estación de Encoro de Con, en Villagarcía, e da estación hidrolóxica de Agraña, en Ferrol. Polo tanto, é unha infraestructura de apoio á investigación e ao desenvolvemento tecnolóxico que posúe a Universidade de Santiago de Compostela, é ubicada nun marco absolutamente único, como é, efectivamente, a montaña luguesa, non? E dende aquela, sigue a ser a primeira e a única estación científica que ten a universidade como tal na provincia de Lugo. É un centro especializado en proporcionar aos investigadores, os docentes, as instalacións e os equipos que necesitan para desenvolver as súas actividades nas diferentes áreas relacionadas coa montaña. E o principal obxectivo da estación é potenciar a cooperación entre os diferentes grupos de investigación, porque está concibida como un centro multidisciplinar que dá soporte a proxectos de todo tipo, que presenta e posibilita unha mellor execución e unha maior rendibilidade científica das investigacións que se desenvolven en toda a zona. Dende a súa posta en marcha, dende logo que está a contribuir ao desenvolvemento da comarca Courelá, e aquí foi lembrado, aquí se realizan actividades de todo tipo que proporcionan un entorno cultural accesible ás institucións e ás asociacións locais, actividades formativas, actividades de transferencia de tecnoloxía, cursos de verán, como nos lembraban, prácticas de campo. Nestas instalacións se acollen actividades e estes son exemplos de todas elas. E temos que agradecer tamén no día de hoxe a colaboración que se ten recibido da Consellería de Industria e da Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia, que xunto coa Universidade de Santiago de Compostela aportaron os fondos que daquela posibilitaron a construción deste edificio, que, como tamén nos lembraba o seu director, o director da estación, é un edificio singular, aproveitando as características singulares do medio, os materiais da zona, é perfectamente insertado na natureza que nos rodea. Dende a súa posta en marcha, outras institucións públicas estiveron apoiando a realización de actividades na estación, e destaca o constante apoio da Diputación de Lugo. E dende que o equipo que dirixo, o equipo de goberno da Universidade, tomou posesión fai agora 3 anos, a Diputación estivo sempre receptiva ás solicitudes para realizar actos nesta estación. E podemos destacar a convocatoria de axudas para a realización de cursos de verán dentro do plan de choque. Plan de choque que este equipo puxo en marcha financiando o 50% das matrículas nas titulacións con máis dificultades para captar alumnos no campus Terra. E tamén a recente axuda para desenvolver o turismo micolóxico, o turismo das setas no destino Ancares Courel. E a posta en marcha precisamente do proxecto do Campus Terra no campus de Lugo, en colaboración coa Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, tivo unha repercusión moi positiva na estación. No ano 2015, realizamos unha actuación que permitiu restaurar os elementos de madeira das fachadas do edificio ao mesmo tempo que se experimentaba con tratamentos conservantes da madeira de castiñeiro que se utilizou. E este traballo foi desenvolvido en colaboración coa plataforma tecnolóxica de enxeñería da madeira estrutural que a Universidade de Santiago ten no campus de Lugo, en colaboración, por suposto, con empresas do sector. E, polo tanto, constituye isto unha mostra da transferencia do coñecemento e do saber facer do universitario á tecnoloxía e ao tecido empresarial. A Universidade de Santiago tamén asumiu nestes últimos 3 anos melloras no equipamento da estación, como a reposición de luminarias, a mellora da cometida eléctrica, o incremento de prazas de pernocta, a adquisición de equipos de proxección e de mobiliario, como estamos a ver, o incremento de fondos bibliográficos, etc. E, dende logo, a nosa intención como equipo de goberno é seguir mellorando os medios da estación e dinamizar as actividades que se desenvolven nela,
prestando especial atención a que o seu traballo teña unha maior repercusión no desenvolvemento rural desta zona da montaña, como nos recordaba María Gómez. E contamos, por suposto, coa colaboración especial do Concello de Folgoso de Caurel, a quen agradecemos na persoa da súa alcaldesa todo o apoio que nos presta. E o director da estación agradecemos, por suposto, todo o seu traballo e recordando tamén o desenvolto polo anterior responsable da estación nos primeiros 3 anos que estivo á frente da mesma, que como foi o profesor Javier Guitián. E dende o campus Terra, dende o campus de Lugo da Universidade de Santiago, creemos firmemente no potencial que ten o coñecemento para facer avanzar a sociedade. Fago miñas as palabras nese sentido de doña María Gómez. Para facer avanzar, por ello traballamos para que as actividades que se desenvolven na estación científica teñan repercusión, evidentemente, na comarca e no desenvolvemento de toda a comarca. A riqueza natural, a riqueza cultural e etnográfica da comarca do Courel ten atraído aos científicos dende fai máis de 100 anos. Dentro dunha semana vais a cumprir exactamente un século do pasamento dun botánico, Baltasar Merino, o que este ano se honra coa figura de científico galego por parte da Real Academia Galega de Ciencias, don Baltasar Merino. Baltasar Merino é o primeiro científico que estudou a flora da Serra do Caurel e que chamou a atención sobre o excepcional valor do bosque da Devesa da Rogueira. Esperamos que dentro de outros 100 anos, pois todos lembren que un día os veciños e veciñas de Seoane do Courel axudaron a que calquera científico que queira vir a investigar nesta preciosa comarca ten a súa casa nesta estación científica da Universidade de Santiago de Compostela. Moitísimas grazas a todos.